O baloncesto galego contará con tres representantes na ACB tras o ascenso do Leyma Básquet Coruña. O presidente da Xunta destacou a campaña do equipo e de conseguir o ascenso. Fin de semana de celebracións no baloncesto galego. Logo do ascenso do Obradoiro na temporada regular, o Leyma Básquet Coruña completou unha gran campaña confirmando a súa presenza na ACB despois de superar na prórroga ao Estudiantes na Final Four que se viviu no Coliseum. O equipo, a directiva e o corpo técnico foron recibidos polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, quen destacou o seu desempeño na pista ao longo de toda a competición e no derradeiro e trascendental encontro. Pois cuando faltaban 6 minutos del último cuarto, alguien cogió un megáfono y dijo: "Hay que creer", cuando iban 15 arriba ellos. ¿Eh? Y eso que 15 arriba parecía dificilísimo, pues fue verdad. Creísteis y, bueno, y todo lo que pasó después nos lo hicisteis vivir en primera persona y por lo tanto muchísimas gracias, de verdad. Estuvisteis aquí varios de vosotros en el último ascenso y queremos veros muchas veces más, pero no porque volvisteis a ascender, sino porque ahora en ACB conseguís cosas fantásticas, que lo vais a hacer seguro. Tenemos tres equipos de ACB, también en baloncesto femenino estamos con una potencia enorme. O titular do goberno galego sinalou que Galicia consolida o gran momento do seu deporte, especialmente no baloncesto, o que abre novas ventás de cara ao vindeiro ano. Haberá tres equipos autonómicos na ACB e na Liga Feminina de Baloncesto representando a Galicia no ano xacobeo. O Leyma Coruña pechou por todo alto unha campaña de sobresaínte na que se clasificou para a Final Four, en na que remontou na final o Estudiantes para facerse coa praza libre da ACB e regresar tan só un ano despois do seu descenso.